Os retos de futuro do sector agroalimentario galego, un dos máis puxantes tamén na comarca do Barbanza, foron obxecto de debate na xornada Agro 360, desenvolvida esta mañá no Lab Barbanza de Boiro. A iniciativa, promovida polas empresas que forman parte deste coworking, tiña por obxectivo analizar o potencial do sector en materia de emprendemento e creación de emprego, sostibilidade medioambiental, adaptación ao cambio climático ou os novos marcos legais que lle afectan. Falar un pouquiño do tema do agro en Galicia, non? O tema agricultura, o tema de pesca, unha xornada moi interesante aquí en Lab Barbanza, aquí no polígono industrial, neste centro de formación o viveiro de empresas que tantas alegrías nos está dando. Arrancamos al ano 2019 e neste momento neste centro se están formando entre 300 e 400 personas anualmente. Xa estamos movendo alrededor de 2 millóns de euros en formación, donde se están creando novas empresas, donde se están asentando esas novas empresas aquí, e esta xornada ben dada e ben feita por as empresas que están instaladas aquí no viveiro e que, bueno, que idemos darlle un pulo e facer unha xornada dedicada pois ao agro en Galicia tan importante, non? Destacados expertos e representantes de numerosas empresas do sector expuxeron o seu punto de vista sobre a actividade agroalimentaria, que constitúe actualmente, xunto co mar, un dos principais nichos de mercado do Barbanza. Aquí xa temos cooperativas forestales, rapaces que se formaron aquí e montaron cooperativas, tamén cooperativas de xardinería, e, bueno, o agro no Barbanza pois tamén é un sector moi importante, igual que a pesca, que vamos a falar tamén de pesca, non? E máis, bueno, das empresas transformadoras dos produtos do mar, e tamén están en pulo tamén as transformadoras dos produtos do agro, non? Tras as distintas mesas redondas, a xornada rematou cun acto de clausura no que participou a deputada provincial de Emprego, Rosa Ana García, seguido dunha degustación de viños e produtos da terra.